día de ceos grises e paraugas. É o que nos queda en Galicia antes de que chegue a fin de semana e o tempo mellore. Mentres tanto, hoxe sufrimos o paso dunha fronte. Deixa moita nubosidade e chuvias bastante persistentes, sobre todo nas provincias atlánticas. A partir das 12, o oeste da Coruña e toda Pontevedra quedarán en alerta amarela. Poderían chegar a caer 40 litros por metro cadrado en 12 horas. A suma da chuvia e da suba das temperaturas nocturnas fixo que as xeadas sexan hoxe máis febles e afecten a menos localidades. Tamén remiten as nevaradas donte. Hoxe a cota de neve sobe ata se situar nos 1400 metros. Durante a segunda metade do día seguirá chovendo. Nas provincias occidentais as chuvias máis fortes agárdanse durante as primeiras horas da tarde. Na metade este as precipitacións son un pouco máis intermitentes. Choverá en toda Galicia, pero tamén fará menos frío. Aínda que as máximas non terán moitos cambios nas rías baixas, no resto da comunidade subirán entre 2 e 5 graos. O vento sopra hoxe de compoñente sur, forte no litoral e moderado no interior. Co paso das horas vai perdendo forza. Na provincia de Ourense pasará a soprar frouxo e tamén vai amainar en moitos puntos da costa. O mar de fondo segue a perder intensidade. Hoxe as ondas están entre 3 e 4 metros o inicio do día e máis baixas conforme avance a mañá. O vento pola contra arrecia un pouco. Entre a Guarda e Xove soprará de dirección sur toda a mañá. Alcanza forza 7 ou 8, polo que se activou unha alerta amarela entre as 6 da madrugada e as 6 da tarde. En toda esta zona teremos ademais media vaga. A visibilidade é mala no centro do litoral. Nas costas de Pontevedra e Lugo é regular. No Cantábrico hai forte marusía e o vento sopra forte do sudoeste, pero sen superar a forza 6. Estrenamos lúa chea e a influencia do noso satélite deixa hoxe estas mareas nas rías de Galicia.